Mirad este vídeo. Tía, mira. A ver, qué gracioso. Que pouca conversa. Deixa de ver tanto teléfono e vivido un pouco a vida. Dentro de pouco, os móviles desaparecerán e teredes que aprender a vivir sen eles. Xa, eso di sempre a miña nai e despois nunca pasa. Oide, pero isto non é un pouco raro? Non te preocupes, muller, non pasa nada. Vistes o meu móvil? Eu creo que estaba aquí, pero xa non está. Calma, seguro que o deixaches na cabaña. Non pode estar moi lonxe. Vamos. Aquí non está. Aquí tampouco. Non. Mellor chamamos e xa está, non? É que non sei se o teño en silencio. Terme que estar vacilando. Sempre pasa o mesmo. Logo pasan as cosas e non atopamos o móvil. Mellor chamamos e xa está. Roubáronos. Como me entere de quen foi, vais saber quen son eu. E agora como facemos para chamar os nosos pais? Non sei que facer. A ver, tranquila, todo ten solución. No. Escoita. A xente vivía así hai moitos anos. Tranquilízate. Non podo. Vamos a polo ladrón primeiro. Eu creo que non puido ir moi lonxe. Vamos a por Begoña primeiro. Perdónade, chicas. Estive buscando os móviles, pero non estaban por ningunha parte. Quizáis a vos tiña razón e desapareceron de verdade. Pero que dis? O móvil non pode desaparecer así como así. Estou segura de que alguén non lo virlou. Chicas, podemos parar e facer outra cousa? Estou empezando a cansarme. E facer que? Falar do tempo. Es algo mellor de facer? Non sei como podes estar tranquila se apareceu unha voz desde Deus sabe onde dicindo que nos roubaran os móviles. Xa aparecerá, muller. Mira de que home que tranquilo estás en o móvil. Tranquilísimo. Sí. Agora en serio, que facemos? Non tedes ningún chisme? Ui, eu teño moitísimo. Conteivos que Pili e Ramón o deixaron. Que dis ti, se son dos vin xuntos? Tens que estar vacilando. Que me dis? Pero se Pili puxo os cornos a Ramón co o seu mellor amigo. Non. Sí. Xa me aburrín. Eu tamén necesito que volvan os móviles. Canto tempo pasou dende que desapareceron? Parecen anos xa. Desculpa, mociña, non terás hora, verdade? Non teño móvil, desapareceu. Non digas eso. Que rara esta xente hoxe, non? Como chegamos hasta aquí? Que dis? Se levamos aquí todo este tempo. Que va? Si estábamos... Non me acordo. Muller, non te preocupes. Isto pasa por non ter o móvil. Hoxe está sendo un día moi raro. Mirade ese animal. É un pouco extraño. Hola, como estades? Non moi ben, desapareceron os nosos móviles. Pero, que facedes? Como vades falar cun animal como se fose unha persoa? Ondiñas de... Que facedes? Bueno, Ondiñas veñen. xa parades? Que está pasando?
Estás ben, moza, estás ben. Hai que ver as mozas de hoxe en día como dormen, Xa sei o que pasou. Aínda por riba que me rouba, noquéame, menudo imbécil. Pois agora teño que ir á policía a denuncialo. Que ben saiu o meu robo.